Hola, bos días. Vamos a continuar explicando o sistema inmunitario, vale? Como xa falamos que íbamos a gravar a sesión. Entonces, onte falamos da inmunidade innata, adquirida e das primeiras líneas de defensa, barreiras primarias, secundarias e da inflamación. E do que era a inmunidade artificial e natural, activa e pasiva. Antes de nada, se tendes algunha dúda, pois o planteades ao empezar a clase do que explicamos onte. Eran estes conceptos que tendes aquí sobre a inmunidade natural e artificial e a reacción da inflamación, que falábamos do que era a quimiotase e tal. A ver, hai algún problema? No. No. Bueno, pois entonces vamos a comezar algo novo. Hoxe vamos á seguinte pregunta que obtendes no libro. O sistema inmunitario desencadea dous tipos de resposta, o moral e celular. Esos termos xa nos sonan, porque vamos a repetilos moitas veces, a inmunidade humoral e celular son os sistemas específicos e a cargo dos linfocitos, no caso da humoral dos B e dos T. Pero eses linfocitos se fabrican no noso corpo, entonces temos que estudiar os órganos linfoides. Esta é unha pregunta importante e ademais son uns órganos pouco coñecidos, non me digades por qué, pero cando en cursos anteriores, terceiro da ESO, se estudia anatomía humana, non se fala prácticamente dos órganos linfoides. Entonces, hoxe sí vamos a estudialos e creo que vexades a relación que teñen directamente ca inmunidade. Son estructuras hematopoyéticas, é dicir, que forman células sanguíneas. Entonces, neste debuxo, tendes cales son e onde están situadas. Comezamos. O timo. Fixadevos, o timo é unha glándula de pequeno tamaño, que moitos ao mellor non sabedes nin que a temos, que está aquí ao lado do esternón. E o timo ten un órgano onde maduran os linfocitos T. Entón, para que non vos olvidedes, timo empeza por T, linfocitos T. Temos na médula ósea vermella, que no interior dos osos, isto sí se estudia en cursos anteriores, cando estudiamos o interior dun oso, pois ten dúas partes, os osos longos. A parte ancha do oso chamase epífese e a parte máis estreita chamase diáfese. Bueno, pois dentro da epífese, da parte ancha, que vedes aquí nos osos do fémur, cando enlaza ca cadeira, vamos a admitir a Andrea Santana, que acaba de pedir entrar. Entonces, aquí no oso, na parte ancha do oso, é onde se van a xerar linfocitos B. Entonces, isto é moi importante, a médula ósea vermella. Buenos días, Andrea. Acabaste de incorporar, benvida. Estamos na páxina 413, vale? Empezando a explicar os órganos linfoides. Entonces, médula ósea vermella está no interior dos osos e cando unha persoa ten, por exemplo, leucemia, o que fan é un trasplante de médula, pero refírese a esa médula. E aquí, pois, é onde van a madurar os linfocitos B. Subraya de eso, madurar de linfocitos B. Vamos co bazo, outro órgano linfoide. O bazo é curioso que a moitos, tú lle preguntas a calquer estudiante de terceiro da ESO, para onde está o estómago, para que os pulmóns, o intestino, tal. Pregúntaslle por o bazo e moita xente non sabe. Entonces, ahora vos sabedes que o bazo tamén é onde o temos situado e se encarga de filtrar o sangue e aqueles células, glóbulos que non precisamos, sexan vermellos ou blancos que están estropeados, pois se eliminan no bazo. Pero é moi importante porque ten moitos linfocitos B e moitos linfocitos T. Entón, é iso que nos interesa, que é unha estructura que pode ter glóbulos blancos. E despois o tejido linfoide difuso, o vades a citar, serían as amígdalas, o apéndice ou as placas de Peyer que están no intestino delgado. Todo isto, aproveito para decirvos que moitos de nós podemos vivir sin amígdalas ou sin apéndice. Por qué? Porque temos un sistema inmunitario máis perfecto que o que vamos a estudiar agora, que son os linfocitos. Entonces, as amígdalas e o apéndice tiñan funcións defensivas, pero son estructuras que un pouco con efecto da evolución, pois vamos restándolle importancia, se van atrofiando e vamos estimulando outro sistema máis perfecto para a defensa, que é o sistema inmunitario.
E por último, das estruturas linfoides, os ganglios linfáticos. Vedes que están todos distribuídos a través do aparello circulatorio, esa función é parecida ao bazo, é filtrar tamén as células sanguíneas. De todas estas estruturas linfoides, as que máis preguntan son timo, médula ósea vermella e bazo. Vou vos decir por qué. Faremos exámenes de selectivo en donde esta pregunta sempre fan cuestións deste tipo. Por exemplo, indica onde maduran os linfocitos B, os linfocitos T, que órganos funcionan. Estoume acordando dunha cuestión dun examen de selectivo en donde puñan das seguintes frases di cales pertencen aos linfocitos B e cales aos T. Entón, che puña unha serie de apartados e puña apartado A, maduran no bazo, apartado B, maduran no timo, apartado C, atópanse dous tipos de, tiñades que por linfocitos B, linfocitos T, os dous, vale? Entón, hasta aquí, que son os órganos linfoides? Órganos onde se maduran ou se forman glóbulos blancos, sobre todo linfocitos B e T, células sanguíneas en xeral. En timo, aí tedes os T, médula ósea vermella os B, o bazo que ten cantidades de B e de T, nombrades este tejido linfoide difuso e os ganglios linfáticos. Pasamos a outra pregunta. Calquer cousa me decides, vale? Nas seguintes páxinas do libro, página 414-15, pois temos menos que estudiar. Vos vou decir por qué. Un pouco repite o mesmo. Entón, aquí volvenos por os linfocitos. Entón, dos linfocitos, na páxina da esquerda, na 414, nos vai a decir o que son, e xa o sabedes. Os linfocitos son glóbulos blancos que teñen funcións defensivas e que poden ser de dous tipos, os linfocitos B e os linfocitos T. O que pasa é que os linfocitos T hai varios tipos. O primeiro é importantísimo e o que si preguntan é o que tendes aí en negrita, que xa estou aburrida de repetilo. Linfocitos B encárganse da inmunidade humoral e fabrican anticorpos. Estamos? Linfocitos T encárganse da inmunidade celular, destruyen eles directamente as células. Cal é a diferencia? Ahora oímos ver como actúan os linfocitos. Un linfocito B dáse conta de que entrou unha sustancia extraña a que llevamos chamar antíxeno. Ante esa presencia dese antíxeno, vai a fabricar unhas proteínas específicas e moi importantes que se chaman anticorpos ou inmunoglobulinas. Hoxe falaremos da estrutura dos anticorpos. Eses anticorpos únense ao antíxeno e o destruyen, ou intentan destruir, e veremos tamén como na clase de hoxe. E se isto non é efectivo, se os linfocitos B non son capaces de destruir cos anticorpos aos antíxenos, entonces actúan os linfocitos T. Os linfocitos T son a liña de defensa máis potente que temos. Un dos problemas que ten a infección do VIH, que provoca a SIDA, é que o VIH se introduce dentro dos linfocitos T. Entonces, déixanos sin defensas. Pero os T poden ser de varios tipos. Aí vos pon algún. A min gústame nombrar 3 tipos, que me gustaría de que os apuntades aí de lado no libro, onde pon linfocitos T, pois realmente os 3 tipos eu lle vou chamar auxiliares, supresores, ou estou escribindo para ver máis ou menos o tempo que vos leva a vos, e citotóxicos. E vos explico. Os linfocitos T auxiliares son os que van a colaborar cos linfocitos B. Fixadevos no nombre, auxiliar, auxilian, ayudan. Entón, eses linfocitos T auxiliares colaboran cos anticorpos. Nos supresores, supresores, estes linfocitos van a frenar a acción dos anticorpos. Van a decir, a ver, máis ou menos, con as miñas palabras, para que o entendades. Os anticorpos non sodes capaces de matar ao antíxeno, pois nada, non fagades nada, vamos a suprimir a vosa función e xa nos encargamos nós. Iso que fan os linfocitos T supresores, frenan o papel dos anticorpos. E os citotóxicos
son os máis agresivos, son os linfocitos T que directamente van a ir á célula extraña e a van a destruir. Non sei se vos fixástedes que cando falo de linfocitos T, falo de células extrañas e cando falo en xeral dunha sustancia tal, digo antíxeno. O antíxeno sempre é o malo, o que nos invade. E poden ser células, pero tamén poden ser moléculas. Entonces, pode entrar unha proteína que teña unha capacidade infecciosa e ser un antíxeno, ou pode entrar unha bacteria que é unha célula e tamén ser un antíxeno, pero é unha célula. Entón, os linfocitos T actúan directamente sobre os antíxenos, pero que son células, vale? Por eso se chama inmunidade celular. Isto é o que tendes que saber destas dúas páxinas, porque, se vos fixades, ahora aquí o que fai é repetir a inmunidade humoral e celular. Entón, importante, os tipos de linfocitos e saber o que é a inmunidade humoral e celular. Hasta aquí. Chicos, chicas. Bien. Todo bien. ¿Dudas? No. ¿Seguro? Sí. Podéis hablar, que no pasa nada, aunque me preguntéis lo que queráis o las dudas que tengáis, y no me importa que no hayáis trabajado hasta el día de hoy. Lo importante es que siempre estamos a tiempo, que retoméis las clases, así que podéis preguntar, podéis decir, no pasa absolutamente nada. Vamos a pornos ahora en dous conceptos, antíxeno e anticorpo. O concepto de anticorpo é super mega importante. Hai que saber que é un anticorpo e a estructura dun anticorpo. Entón, o primeiro, vamos a empezar por o menos importante, pero que tamén hai que saber, que son os antíxenos. Vos decía antes, de todo isto que temos aquí desta páxina, que tendes que saber? Da páxina 416. Pois, conceptos mínimos. O antíxeno é unha sustancia extraña que, cando se introduce dentro do noso corpo, activa unha resposta inmunitaria. Entonces, calquer sustancia que entra no teu corpo, pero que non desencadena unha resposta inmunitaria, non é un antíxeno. Tú podes comer un trozo de pan e non pasa absolutamente nada. Incluso, cantas veces estamos respirando oxígeno e o aire leva un montón de partículas en suspensión e son extrañas, pero non pasa nada. Ten que desencadear unha resposta inmunitaria para que sexa considerado antíxeno, vale? Entonces, normalmente os antíxenos sempre levan proteína, sempre. Os antíxenos teñen que levar unha parte proteica, xa sea glucoproteína, lipoproteína, o que sexa. Se é unha bacteria ou é un virus, son microorganismos, pero pode ser un prión. Xa falamos aí en outras clases do que era un prión. Un prión é unha glucoproteína. Por exemplo, o encargado de xerar o mal das vacas tolas, das encefalopatía esponxiforme, causa un prión, que é unha molécula, é un antíxeno. Entón, concepto de antíxeno, sustancia extraña que activa unha resposta defensiva e sempre ten que levar algo de proteína. Me está dicindo que a miña conexión é inestable. Veremos a ver. Ahora ya te vimos ahora. Pero... Y ahora te vimos. Veremos a ver se non se interrompe a clase. Se se interrumpira, eu acabaría de gravala e a publicaría. Porque quero acabar co que teño que explicar hoxe. Entón, tamén pode haber antíxenos que teñan un tamaño diferente. Entón, tendes aquí que pon aptenos. Son moléculas moi pequenas que poden ser antíxenos. Entón, que sepades o que é un apteno. Un apteno sería un antíxeno, pero de tamaño pequeno. Dos antíxenos nada máis. Importante resaltar o carácter proteico, que sempre hai parte de proteína no antíxeno. Vamos cos anticorpos. Os anticorpos, casi inmunoglobulinas. Temos aquí as inmunoglobulinas, o anticorpo. Vedes que ten forma de Y. Bueno, que sabemos dos anticorpos a día de hoxe? Xa sabedes moitas cousas. Sabedes que son que? Que tipo de moléculas son? Todos a vez. Proteínas. Pois eso, pois en alto, todos. Que son? Proteínas. Solo oí aí que hai alguno máis.
Proteínas. ¿Qué son los anticuerpos, Raúl? Proteínas. Proteínas específicas, muy específicas. Aprovecho para repasar. Cuando estudiábamos las proteínas en la primera evaluación, ¿qué propiedades tenían las proteínas? Desnaturalización, solubilidad y especificidad. Cuando estudiamos la estructura de las proteínas, primaria, secundaria, terciaria y cuaternaria, fijaros que si no se repasa no nos acordamos de nada, por eso es tan importante que os lo toméis en serio. ¿Qué pasaba con las estructuras? Pues cuando estudiabais la estructura primaria, secundaria, terciaria y cuaternaria, en la terciaria poníais de ejemplo os anticorpos e as enzimas que tiñan estructura terciaria. Pois iso que tendes de diante. Temos inmunoglobulina o anticorpos, son sinónimos. Proteínas muy específicas. ¿Qué significa esto? Que un anticorpo solo me sirve para un antíxeno en concreto. Se nos ahora nos infectamos do COVID-19 e xeramos anticorpos, solo nos sirven para o COVID-19, para nada máis. E se ese virus muta, eses anticorpos xa non sirven, que é o que nos pasa co virus da gripe. Vale? Os anticorpos son altamente específicos. Como ademais son proteínas en estructura terciaria, se lembrades, os enlaces que estabilizaban a estructura terciaria eran pontes de hidróxeno, pontes disulfuro, enlaces iónicos. Entonces, vámonos a centrar nos pontes disulfuro, que eran unos enlaces moi covalentes, moi fuertes. Fixadevos no anticorpo. Forma de Y. De que está formado? Que tendes que saber? Dúas cadeas de aminoácidos longas, que son as que tedes aí en verde, e dúas cadeas cortas por fora, máis pequenas, as vedes, as que están en azul. Pero o máis importante de todo non só é saber as cadeas lixeiras e pesadas que vos pon aí, senón tamén o que hai no extremo. No extremo das 4 cadeas hai unha porción variable e o resto é unha porción fixa. Que significa isto? Pois imaginaros un enchufe. Sabedes cando temos un enchufe que vamos a enchufar? Pois imaginadevos as dúas chismitas do enchufe. Eu teño aquí un enchufe, non? Pois imaginadedos neste enchufe. Pois esta parte de aquí que sexa as cadeas variables. E isto a parte fixa. Todos os anticorpos nas 4 cadeas teñen unha puntita que é distinta. E todo o demás é igual. Esta parte de aquí de goma do enchufe poden ter todos os enchufes iguais, non? Bueno, pois ahora imaginadevos, e perdoade que collera o enchufe, pero que precisaba do encerado para dibuixarvos isto. Me interesa que vos fixedes nesta parte de aquí, nos extremos. A eso é diferente. Entón, se eu teño aquí 10 anticorpos, os 10 anticorpos van ter iguais esta parte de abaixo, a parte fixa, e van a ter diferente os extremos, que é por onde van a unirse o antíxeno. Os acordades do acoplamiento enzima-sustrato? Bueno, pois co antíxeno e co anticorpo vai a pasar algo parecido. Os anticorpos van a ter unha parte que se vai a chamar determinante antixénico, apuntadeo, porque isto non está no libro. Os antíxenos teñen unha parte, o sea, os malos da película, os antíxenos, teñen unha parte que se chama determinante antixénico e por aí se van a acoplar os anticorpos, vale? Os anticorpos, cando entra o malo, cando entra o antíxeno, van a localizalo e a acoplarse a él, a unirse a él, vale? Entón, isto que tendes que saber dos anticorpos, nada máis. Dime. ¿Cómo se llama la parte esta que dijiste? Los antígenos. Mira, el antígeno es el malo, ¿no? Y tiene un trocito, una parte que se llama determinante antigénico o antigénico en castellano. Antigénico con X. Ahí se va a unir el anticuerpo, ¿vale? Y cuando están unidos tenemos el complejo antígeno-anticuerpo. Entonces ahí ya va a pasar lo que os voy a explicar ahora. El anticuerpo quiere cargarse al antígeno, lo quiere destruir, ¿vale? Entonces, de la estructura, las 4 cadenas, 2 más grandes, pesadas, 2 más pequeñas, ligeras, y la parte variable en los extremos. Seguimos. Cualquier cosa, por favor, paradme. Tipo de inmunoglobulinas no las vamos a ver
hay diferentes tipos de anticuerpos, pero ahora quiero centrarme en la reacción antígeno-anticuerpo, porque tenemos la clase unos minutos y está en colación a lo que estamos explicando. Entonces, acabamos de, aquí, si os ponéis en la página 420, nos pone, existen diferentes tipos de reaccións antíxeno-anticorpo. Entonces, a ver, que está pasando aquí? O primeiro, o antíxeno quen era? Gándara, o malo, non? Que nos iba a atacar. Os anticorpos son os vos, os que fabricamos cando identificamos ese antíxeno. Que nos fabrica? Os linfocitos B. Tendes aquí un debuxo á esquerda nesta página 420, o estades vendo, onde aparecen antíxenos en distinta cor que se van a acoplar ao anticorpo, vale? E fixadevos onde se acoplan, na parte variable, na parte que non é fixa, e aí se van a unir. Entón, temos antíxeno unido a anticorpo, complexo antíxeno-anticorpo. Bueno, pois cando están unido o anticorpo e o antíxeno, como poden matalo? Como poden inactivar o antíxeno? Das seguintes formas que tendes aquí. Vedes que aparece precipitación, aglutinación, neutralización y opsonización. Os lo voy a explicar rapidito las formas que tiene el anticuerpo. Mirad, el anticuerpo, cuando localiza en la sangre, por ejemplo, a una sustancia extraña, se pega a ella. Se produce el complejo antíxeno-anticorpo y lo que falla el anticorpo es, mira, vamos a procurar que esta sustancia extraña se deposite, se precipite, que non ande invadindo ningún tejido. O que vamos é a anulalo. E a forma de anulalo é por precipitación. Por eso vos pon aquí. Reacción de precipitación. Se os antíxenos, que son grandes macromoléculas solubles, con varios determinantes antisénicos, lembrade que era a parte por donde se iba a unir o anticorpo. E temos anticorpos libres no plasma, se unen aos antíxenos para formar moléculas grandes que pesen máis e que precipiten, e que se depositen. Entón, vamos ca idea xeral. O antíxeno entrou na sangre, o anticorpo únese a él para formar moléculas máis grandes e que depositen. Se estou rematando o tempo. Entón, aglutinación é parecido, o que fan é unirse os anticorpos, os antíxenos, e formar moléculas grandes, para que o mesmo, para que se depositen e non anden movéndose polo sangue. E aí que arriba, neutralizar. Bueno, neutralizar é, isto pasa sobre todo cos virus. Cando un anticorpo únese ao antíxeno ao virus, o que fai é neutralizalo, é inactivalo, e facer que ese virus xa non poda funcionar. Vale? E por último, a opsonización. A opsonización do que se trata é de que o anticorpo vai axudar a unirse ao antíxeno, vai axudar a fagocitose. O que vai a facer é que, a ver, yo me uno, el anticuerpo se une ao antíxeno e dice, ahora que veñan os glóbulos blancos a comer isto, porque o antíxeno andaba por aquí despistado, pero o anticorpo vai a localizar e vai a favorecer que os macrófagos o podan fagocitar. Entonces, isto é o que vos quería explicar na clase de hoxe. Se ahora remata a clase, xa teño o que quería explicar. Pensade o leedeo e calquer dúbida ma planteades na clase de mañá, que vou explicar o que me queda deste tema. Entón, repito, o novo de hoxe, a estructura dun anticorpo, a estructura dun antíxeno, a reacción antíxeno-anticorpo e os órganos linfoides. Vale? Algúnha dúda? Aquí ainda temos uns minutos. Sí, yo tengo una pregunta. No te oigo, un poquito más alto. Digo que yo tengo una pregunta sobre Venga. cuál es la diferencia entre la reacción de precipitación y de aglutinación. Pois mira, a diferencia é o tamaño, basicamente, que no caso da precipitación se pode unir, fíxate, aquí algún antíxeno, pero vedes que aquí na aglutinación hai máis, son moléculas como máis grandes. A única diferencia é esa, o tamaño. A aglutinación produce o reaccionar os anticorpos con moléculas de antíxenos situadas nas bacterias e nas células, entón son máis grandes. Tú, cando fas a precipitación, o anticorpo reconoce un antíxeno, pero pode ser unha molécula sola, unha proteína. E, sin embargo, na aglutinación,
se está unindo unha bacteria a células máis grandes, o tamaño é maior. Non sei se te estou respondendo, Gemma. Sí, vale, gracias. Vale. Algunha cousa máis? Non? No. Antía, que pasa? ¿Eh? Que te moves moito, tes algunha dúda? Non? No, que se me cayó una cosa. Ah, vale. Bueno, pois entonces, se non tendes máis dúbidas, rematamos e seguimos mañá. E de mirando e calquer cousa tamén ma podedes plantexar, vale? Bueno, pois Vale. seguimos en contacto. Un abrazo a todos e ánimo que todo vai a salir ben se un se esforza, estamos? Xa veredes como isto queda todo nunha anécdota. Bueno, un besiño. Adiós. Chao, deixar de gravar.